vamos a falar hoxe? Bueno, vamos a falar de cuestións que nos entendemos que son de actualidade, porque estamos a ver que hai moito comentario nas redes sociales e nas redes físicas, na prensa e na oposición. E como sempre, o compromiso deste goberno é transparencia, transparencia, transparencia e ofrecer todos os datos a todos os veciños. Polo tanto, hoxe, se nos vai isto, que sempre teñe problemas, non vai. Hoxe vamos a falar de contas de festa do marisco, vamos a falar algo de urbanismo e de infraestructuras, vamos a falar do centro de día, vamos a falar do auditorio e vamos a falar de outros asuntos. De outros asuntos vamos a falar do Grumir, do que está pasando con este tema das emerxencias, dos servicios de emerxencias. Vamos a falar da información da reunión que tuve con Unión Fenosa cos cortes de luz e o apagón de luz. Vamos a falar de alguna medida que este goberno vai a implantar a partir do mes de febreiro no tráfico, no sentido de alguna calle. E, e das famosas multas do semáforo rojo, que tamén saliron unhas noticias na prensa e que queremos aclarar, non? Entonces, o capítulo máis importante de hoxe vai a falar das contas da Festa do Marisco. Vamos a intentar ser breves, concisos, pero que todos sepan que estas contas, que é un informe de 40 páxinas, que hoxe non vamos a mostrar aquí as 40 páxinas, porque é un informe de 40 páxinas, desde hoxe queda a súa disposición na web do Concello do Grove. Esta exposición da Festa do Marisco das Contas vai nos facer a responsable en este ámbito de turismo, que é Emma Torres, para despois eu xa lles explicarei todo o que ten que ver con este ámbito do turismo, urbanismo e infraestructuras. Da Festa do Marisco vamos falar tamén un pouco de turismo e de Fitur, que tamén nos están criticando moito por non acudir a Fitur. Vamos a falar de urbanismo e de infraestructuras, o que este goberno está estudiando para ubicar un auditorio e para construir un centro de día, e despois os outros asuntos, como lle dicía, o tema do tráfico, o tema dos semáforos, o tema de Unión Fenosa, e creo que teño algún máis, pero que en todo caso despois falamos. Polo tanto, para non liarme, e por suposto, nós vamos a intentar facer unha exposición o máis breve posible e despois quedamos a súa entera disposición para preguntar dos temas que falamos hoxe ou de calquera outro tema que a vostedes lle interese, lle preocupe, que eran que hoxe lles contestemos, que para iso estamos. Polo tanto, ao rematar, como sempre lles pido que se teñen preguntas as reserven para o final, porque nós as vamos a explicar todas. Agora vamos a facer esa exposición e, como digo, ao rematar, pregunten o que consideren sobre estas cuestións ou sobre outros temas que queran conocer, que queran saber ou que queran ter información. Así pois, vou ceder a palabra a miña compañeira Emma Torres, que vai a explicar todo o que é o capítulo 1, o bloque 1, Festa de Marisco e Turismo, e despois eu continuarei para falar dos outros asuntos. Por tanto, Emma, xa che cedo a palabra. Boas tardes, gracias por estar aquí, non te dá xa desto tempo. Como ben decía o alcalde, lo que se trata é de facer unha breve exposición sobre as contas da Festa do Marisco, porque van a estar a disposición pública na web do Concello para que todo o mundo poda consultarlas. Básicamente, é verdade que vai ao revés. Básicamente son tabuas deste tipo, as que están nas contas, entonces do que se trata é de non ver estes números, sino de darvos unha serie de explicacións sobre temas puntuais das contas do Estado Marisco que os números por si só pues, non trasladan, ¿no? Me explicar un pouco máis. Era un compromiso que tiñamos desde o principio, era unha das dos requerimentos que estando na posición e estábamos facendo continuamente ao goberno. Eu creo que a Festa do Marisco é suficientemente importante e ten o suficiente peso como para que requerir primeiro, transparencia para saber o que se fan con esos fondos e segundo, que todos seamos conscientes dos que se está movendo durante esas dúas semanas aquí no Concello. Vaya por diante do que, o que pretendemos desde o principio é potenciar a festa, mellorala, facela o mellor posible. É o baluarte, sin duda, do turismo do Grove e ten que estar moi cuidada, moi mimada, pero tamén ten que estar optimizada. Optimizada no sentido de que os fondos que estamos empregando para facer a Festa do Marisco teñen que xestionarse dunha forma razonable, ¿no? Entón, o que estaba dicindo aquí, o que intentamos facer neste informe que se vai a estar a disposición é facer un relatorio do que sucedeu coa Festa do Marisco nos últimos anos, desde 2011, ¿no? Para ver un boquiño, en primeiro lugar, que nos costa a Festa do Marisco, que ingresamos pola Festa do Marisco e onde se gasta o da Festa do Marisco.
O que fixemos foi que este informe se expuxo no Consello Local de Turismo xa a semana pasada, polo tanto, vede se por ali salen informacións, de si un pouco parciais, non? Entón, o que se trata de ver o conxunto total da xestión que se fixo sobre a Festa do Marisco. Hai outra anécdota, eu creo que a maior parte dos veciños do Grove non sabemos canto costa a Festa do Marisco, non? Entón, eu creo que é importante que sepamos que costa a Festa do Marisco. Estos son os orzamentos que se dedicaron a Festa do Marisco nos últimos, ao revés, que se dedicaron a Festa do Marisco nos últimos anos para que se vexa un poquinho o diñeiro que nos presupostos municipais están destinados a Festa do Marisco. Non estamos falando de 4 chicas, estamos falando de unhas cuantías que chega o medio millón de euros en algún caso, por lo tanto son fondos suficientemente importantes como para que todos os veciños e veciñas saiban para que van destinados, non? Para que teñades unha referencia, orzamentos municipais, o que supón a Festa do Marisco nos orzamentos municipais. Estamos falando un 4% dos orzamentos municipais que se destinan a Festa do Marisco. Por outra parte, se comparamos incluso cos orzamentos de turismo, a Festa do Marisco supón un 4% dos orzamentos municipais e os gastos para turismo en xeral, para promoción e demais, toda actividade que se faga turismo fora da Festa do Marisco, non chega a un 1%, son un 0,8% e demais. Entón, vamos, estamos falando do máis importante da xestión turística do Concello, non? Entón, o que decía, o que ides a ver, se consultades o informe e o detalle de cada unha das partidas, é dicir, son 489.000 euros que había disponibles. Cando nos chegamos o 30 de xuño, nos encontramos que nos orzamentos había 489.000 euros para destinar a Festa do Marisco. Divídetos a súa vez nunha serie de gastos, de partidas habituais para a festa. Que facemos en ese punto? Eu lembro que nese momento se nos estaba comentando de que íbamos lentos a hora de promocionar a festa. Sí, fomos lentos. Nos chegamos o 30 de xuño, a festa en outubro, obviamente, e o que tomamos unha decisión un pouco drástica que foi pisar o freno e decir, ollo, antes de entrar na dinámica de empezar a facer os gastos como todos os anos, vamos a reflexionar un pouco sobre onde estamos gastando para ver que podemos corregir. Porque a pesar de que durante 4 anos non tuvemos acceso ás contas da festa, sí sabíamos que no xeral dos orzamentos daban perda, estaban xerando unha perda bastante grande para o Concello. Entón, pisamos o freno, analizamos os gastos que se estaban facendo e intentamos identificar onde podíamos mellorar. Como na casa de todo o mundo, se temos un dinheiro, temos que administrarlo, non? Entón, era dúas cousas básicas. En primeiro lugar, mellorar os ingresos da festa para evitar que eses gastos foran tan elevados e, en segundo lugar, mellorar a imaxe da festa. Entón, non se trataba de recortar por recortar, sino optimizar os recursos e conseguir que a festa tuvera unha imaxe máis cuidada posible, que se tuvera todos os recursos necesarios para dar a imaxe que require a Festa do Marisco e que merece a Festa do Marisco, non? Que é o máis importante que temos no Grove en este sentido, non? Entón, estuvo para atrás, ao revés. Entón, rápidamente, vos fago relatorio de algunhas partidas específicas que podedes encontrar aí e para que sedes como se está gestionando. O fundamental, o personal que traballa na festa. Temos, digamos, dous grupos. O traballadores do Concello que lle dedican unhas horas adicionais á festa, ou os famosos voluntarios, que sei que foron tamén un xeto de bastante controversia, non, ao respecto. Se pagan horas extras, pois personal laboral do Concello adica a traballar na festa, e se pagan gratificacións, o personal funcionario do Concello que se adica a traballar na festa. E logo está o tema dos voluntarios, que unha vez máis reiteramos que non é o mellor sistema. Si ven, estamos facendo contas para ver o que suporía ter que facer, o sea, poder facer algún tipo de contratación para este personal que traballa na festa. É máis complicado do que parece, porque estamos falando de que se hai uns custos de seguridade social, o que percibiría a persona que traballa sería bastante máis pequeno do que está percibindo agora. Ademais do problema que suporía contratacións de 2 días, que como están vindo os voluntarios que traballan de fin de semana. En calquer caso, este é un tema que se está analizando e que de cara a 2000 ou 2016 vamos a ver como podemos melhorar. Logo está... Logo está o tema do vestuario, isto é unha anécdota simplemente porque se falou moito tamén do tema de que si as caixeiras, os caixeiros, de que se non sei que, se non sei canto. O gasto de vestuario é un gasto bastante grande e nos sabedes que temos un convenio con MAP, que falaremos deso, e este ano non dou tempo, pero ano que ven se fai cargo do vestuario do personal da festa o tal, que sea unha reducción de gasto notable. De todos os xeitos este ano non se comprou ningún tipo de vestuario e demais, non? Logo, esta é a partida gorda, vale? Aquí é onde nos paramos un poquinho. Hai unha partida fundamental dentro dos orzamentos da festa que se denomina suministros e servicios exteriores. Unha partida que ten un orzamento inicial de 250.000 euros, vale? En esa partida é onde se fai o gasto de compra de material que se vai vender, de producto, como
disco, a bebida que se vai a vender e todos os servicios que requiere a montaxe da festa. Cando nos chegamos, como decíamos, non chegamos coa partidas da festa do marisco sin tocar, que tuvimos que asumir unha serie de facturas de 2014 que estaban xa, que non se tramitaron en 2014 e tuvieron que incluirse no presupuesto de 2015. Entón, digamos que esta partida se tiña un pequeno mordisquiño cando nos chegamos, que era os gastos que estaban pendientes, que había 6.000 euros que xa estaban usados desa partida sin ter empezado todavía a montar a festa de 2015. A partir de aí, que sucede? Pois o que estábamos dicindo, son 6.000 euros que xa estaban gastados e logo sucede outro problema. Había unha subvención para a mellora da plaza do mercado, da instalación eléctrica do mercado, non se estaba solicitada de principio de ano e non se nos otorgou na totalidade, se nos otorgou unha porcentaje que tiñan do concello un diñeiro para poder facer esa obra. Non tiñamos nas partidas de comercio esos fondos, porque xa estaban agotados cando nos chegamos en junio, hubo que buscar e a única solución de logo de darle millóns de forma foi que a xa estaba manejo abrimada algo para a Plaza de Abastos, que fin ao cabo tamén fai uso dela, e se contribuí con 8.000 euros desta partida a mellora da Plaza de Abastos, a mellora da radio eléctrica da Plaza de Abastos. Con cal, xa estamos partindo de que o disponible era menos, 235.000 euros que tiñamos para isto. De todos os xeitos, conseguimos rematar a festa facendo que esta partida teña superávit en 24.000 euros. Noutro lado, un detalle importante que consideramos importante. En que se gasta o dinheiro desta partida, tanto dinheiro? Pois este ano, 2015, gastamos 156.000 euros en producto, o que se vendeu, ben sabedes que se vendeu bastante cantidade, como moita xente, hasta un número de gracios un día foi moi grande, e logo, o resto de partidas, que foi onde nos consideramos que había que facer un esforzo, foi no propio montaxe da festa, non? O problema que temos a veces é incluso almacenaxe de materiais do concello, ou desconscientes, que a veces compramos materiais para a cociña, logo se agarran a mellor non adecuadamente e logo cando se lle vai a botar mal no temos e demais. Entón, estamos incidindo moito en facer un bo inventario, manter o material do concello en boas condicións para que un ano para outro este disponible e reducir esa parte da partida que ten que ver con instalacións e demais. Non? Para que teñades, como anécdota, para que teñades tamén en conta, isto é, a columna verde é o que se gasta en produto, en comprar marisco, en comprar bebidas para vender despois. E a columna gris é o que se gasta na montaxe da festa. Como vedes, se fixemos un esforzo, conseguimos reducir os custos da montaxe. Non contratar servicios externos para determinadas cousas, facelo con medios propios, etcétera, que permitiu reducir o que sería esa parte, eu creo que a línea que intentamos seguir, non? Que material da festa este en boas condicións, que non haya que comprar todos os anos material, e cousas dese tipo, e non subcontratar determinadas cousas que se poden solventar con recursos propios, con recursos do concello, non? Perdón, vou para atrás sempre. Cousas chamativas que ten esta partida famosa de 250.000 euros, pois, por exemplo, o dinheiro que gastamos en cazolas de barro, bueno, pois é bastante. Quizás sea metódico, pero para que tanto para que se vende máis son, pero por exemplo, se estaban comprando en Barcelona e tiñamos que pagar os nombres, entón, por que se hai en Galicia sitios que os fan perfectamente? Entón se cambiou o proveedor para Galicia. Logo, platos, cubertos, este tipo de cousas tamén, outra partida que se leva 10.000 euros anuais e demais. Este ano sabedes que puxamos material compostable, material ecolóxico e ainda así conseguimos reducir os custos neste concepto, ¿no? De platos e materiais e demais. Asistencia informática, cambiamos de empresa, se pediron orzamentos e se forraron 1.000 e pico euros do tema de montaxe das caixas e demais. E logo, traballo de xestión externa, se estaba contratando un asesor que cobraba durante 3 meses para montaxe da festa do marisco e este ano non se contratou ningún tipo de asesor, obviamente, o cal reducimos os 7.000, 8.000 euros que estaba cobrando ese asesor a cero. Instalación eléctrica é unha partida que nos preocupa especialmente porque sabedes que, ao fin e ao cabo, estamos montando unha explanada. Entón, moitas veces, cando tens que montar unha carpa, pues, necesitas batería para instalar, que si generadores, que si cables, que si demais. E esa partida nos preocupa porque non sabemos como solventarlo. Logo falará o alcalde do tema da asociación de portos e mellor aí cando podemos facer alguna instalación ou demais que nos permita evitar ese problema. Porque, anecdótico, si temos unha instalación feita para conectar un trifásico para cando veñen as orquestas e demais, está en un punto. No momento que tens que poñer outra en outro punto, xa tens que facer un movimento de materiais e demais que requiere moito gasto. Entón, son cosas que, bueno, pues que se está traballando e que, como vedes, lle demos bastantes voltas. Non son decisións que se toman a lixeira, sino que lle demos voltas a ver como se podía e como se intentaba solucionar. Gastos protocolarios. Esto sí que nos parece moi importante. Gastos protocolarios se chegaron a gastar na festa marisco hasta 12.000 euros.
nos conseguimos reducir o gasto a 3.700 euros, a metade prácticamente do que estaba previsto en orzamento. Como se reducen os gastos protocolarios? Pues non facendo convites de comidas, nin comidas de xornalistas, nin unha serie de comidas de gala, nin cousas de semellantes que non parecen a priori necesario. Podemos debatir sobre o tema, pero non parecen a priori, necesario. Entonces, tenéis ahí un relatorio, dos gastos que se le van haciendo 2011, y ahí sí que nos pareció sencillo recortar, ¿no? Hacer un recorte de las invitaciones que se hacían y determinadas dinámicas adquiridas, y a mayor, pues este año pues, estuvimos un poquito más agarrados, por decirlo de alguna forma, porque consideramos que esta partida no tenía que tener tanta cuantía. Bueno, ahí veréis un poquito en lo que se gastó, esto es una documentación que vienes a tener en internet. Publicidad, otro gasto también. Ten certo que non se empezamos máis tarde, non había nada feito. Nada feito, bueno, ahora vemos que sí había un par de cousiñas, pero non había prácticamente nada feito. Entonces, sí é verdade que forramos 6 meses de material publicitario, que este ano sí vamos a hacer material publicitario, tanto antes da festa. Pero tamén hai outro factor. Aí se incluían uns gastos elevadísimos de que sería, papel. Dos programas da festa, de cartelería e demais que chegaron no 2014 chegaron hasta gastarse 7.000 euros en ese concepto. Entón, sabedes que despertou moitísima polémica, pero de unha empresa que nos ofreceu a posibilidad de facer os programas a custe cero e donaba 1.000 euros para a festa a cambio de comercializar a publicidade. Nos, obviamente, eran 4.000 programas en formato revista, 4 idiomas, o programa de manica 4 idiomas e demais, pues, en vista a esta realidade, poñedevos un poquinho no noso lugar, 7.000 euros, programa gratis, pois dixemos, pois sí, vamos a facer. Sei que foi un tema que suscitou certa polémica, pero foi polo aforro que provocamos nesta partida. Deste xeito, bueno, isto é tamén para que vexades de salir, deste xeito, tedes a posibilidade de ver, ademais, tedes no informe o listado de 2011 de todo o que se invertiu en publicidade nos meses 4 anos, co detalle en cada medio, en cada concepto, se gastou ese dinheiro para que vexades un poquinho a evolución, que se pode manter un recorte aí, porque se pode facer cousas moi boas en publicidade sin facer un directo gasto tan elevado. Bueno, isto puta non moi anedóticamente, porque creo que ningún de nós sabíamos, ou sabemos, tanto que os impostos de escultura, e éramos moitísimo valor que nos fomos valorar a Unión Internacional no mundo da arte, pero estamos falando de que temos que ser conscientes que, bianualmente, os impostos de escultura nos costa, pois, pues, eso, cerca de 12.000 euros, vale? De complicación, eu creo que un gasto ben feito, porque fai un patrimonio e demais, pero son 11.000 euros que nos costa os impostos de escultura. Logo temos, gracias a iso, algún tipo de subvención e axuda da Diputación, pero en principio, os impostos de escultura costa isto, non? Ben, e aquí onde ven quizás o problema, isto todo que sería montarse da festa, logística e demais, e logo hai unha segunda parte que todo que ten que ver con actuacións musicais e demais. A este respecto, na festa hai dúas partidas, unha que se denomina actividades complementarias e outra que se denomina actividades folclóricas. Unha ten un presupuesto de 20.000 euros e outra un presupuesto de 60.000 euros. Estamos falando que para a festa hai sobre a mesa 80.000 euros para actividades. Isto para que teñades unha referencia. Nos o que fixemos foi tamén recabar información sobre que opinan os visitantes que veñen á festa e demais. Collemos os datos de 2014 da festa de marisco, pues, das enquisas que se fan na oficina de turismo. E nos chamou moitísima atención isto que tenes aquí. A maior parte da xente que vengo a probar a festa de marisco, contrariamente ao que parece, non ven por motivos gastronómicos, que tamén, que obviamente ven a comer, pero ven a comer nun contexto onde haya festa, onde haya porcións, onde haya actividade e demais. E aí o tendes. Por que ven vostede a festa de marisco? Eventos. Porque sei que ven a festa de marisco, vou estar comendo e ademais vou a ter algo que facer. Vou a ter unha actuación musical, vou a ter determinadas cousas. Entón, aí reconozco que nos viamos la manta a la cabeza. Nos fixemos unha aposta moi fuerte. Que a aposta fuerte foi mellorar en todo posible e a pesar das limitacións de tempo e de dinheiro a programación da festa. Vale? Actuacións musicais de alto nivel, actividades todos os días e demais, non? Entón, estas partidas son as que nos generaron un pouco de problema porque sí que van máis desasustadas. Que o resultado final vai influído por isto. Entón, para que teñades unha idea, en actividades complementarias había 20.000, nos pasamos hasta 28.000 euros este ano, ¿no? Un poquinho para que vexades. Que pasa? Cal é a dinámica que se lles nesta partida? Nesta partida pues, se completan cousiñas pequenas, ¿no? Entón, pues, se pagaban parte do concurso canino, o cal é super positivo, por suposto, ou se pagaban os concursos, ou determinadas situacións pequeniñas e demais. Entón, non se este ano esta partida... Bueno, perdón.
Este ano esta partida a dedicamos basicamente non son as facturas, aí o que se detalla é o que nos costou cada actividade, non? O que nos costou cada actividade, pois o concurso de camisetas, o concurso de castéis, o apoio concurso canino, a gala das censuras de euro famosa, 4.400 euros, a exposición da carpa institucional, a da tocha, que costou 3.000 euros, as charangas, que foron ademais 6, se mal non recordo, se pagaron 3.000 e pico euros de charangas, unha actuación da Dondeneta e un Asuso Barron, de que foi un concierto espectacular, por certo, e costou, só nos cobrou o transporte. Foi o que nos cobrou o transporte para ali. Eso foi o que fixemos en actividades complementarias, todo justificado e especificamente dedicado a actividades para que ese programa da festa teña contido, teña volumen e teña presencia. Un detalle que se comenta moitísimo da gala, das centoras e demais, pues, tendes aí a evolución do que custa normalmente preparar unha gala das centoras. Eu creo que é un evento suficientemente importante, o algo máis grande que temos no concello, e hai que organizar unha gala. Como se organiza a gala? Pues, normalmente se solicita axuda de colectivos e demais. Un ano fai un colectivo e durante os últimos 3 anos estuvo facendo un colectivo cultural en concreto e demais. Pero esos son os gastos que nos generou a gala da centora nestes anos, non? Evolución do gasto na segunda partida que hai de actividades, a das 60.000 euros, actividades folclóricas, que non sei por que se denomina así, pero é actividades folclóricas. Ben, aquí como vedes, sobre o papel, temos unha diferencia bastante notable. Este ano, para que teñades unha referencia, non foi o ano que máis se gastou, pero según o papel, e ora explico de según o papel, hai nesa partida 105.000 euros de gastos. Vale? Agora ben, matices. Cando nos chegamos, esta partida xa tiña un moñaco, o sea, que tiña unha boa entrada. Había unhas facturas, explico isto, para que non logo que o vedes non tal, había unhas facturas de actuación dunha persona aquí moi conocida, ademais, que o problema que tuvo que durante 2 anos non presentou as facturas, pero tuvo que presentar todas xuntas e buscar se non cobraba e tiña feitos a mal. Entón, por eso aparecen esas facturas así. Pero era xa un dinheiro que non estaba na partida. E logo, veo a nosa grande amiga Esgae, a recordarnos que desde 2009 non se tiña abonado ninguna factura de dereitos de autor na festa do marisco. Entón, pois, fundemos todas as voltas que queira desvarques, pero a CAE cobra sempre. Entón, pois, hubo que facer un reconhecemento da débeda que se tiña con CAE desde o ano 2009. E como vedes, está marcado en gris, non é pouco. Isto que dá como resultado? Pois isto dá como resultado que a partida tiña 60.000 euros iniciais, pero hubo que reconocer 8.000 euros antes de que nos chegáramos e a la SGAE 14.000 euros hubo que pagarle, ¿no? Total, que tiñamos 37.000 euros e o real efectivo que nos gastamos, neste ano se gastou en actuaciones musicais, eran 80.000 euros. Que sigue sendo moito dinheiro, pero é unha aposta fuerte por darlle a festa do marisco a presencia que ten que ter, o calado que ten que ter, e que os programas realmente cumplan as expectativas da xente. Non sirve de nada a presentar a festa do marisco o quinto vino, se logo xa xente cando ven e non se encontra unha cousa de calidade, unha cousa de nivel, unha cousa cuidada. Entón, para que teñáis unha referencia do que nos estamos gastando este ano, non foi ano que máis se gastou, e un poquinho, pois, o cartel que tuvo a festa do marisco nestes anos e que nos costou o cartel da festa do marisco destes anos. Insisto, o detalle, téndelo no informe correspondente e podedes consultar aquelas cousas que teñades curiosidade e demais, non? Para ir rematando, tema de instalación de carpas, outro tema tamén complicado. Hai unha instalación de carpas, salía a concurso que serían as carpas básicas, sí. A carpa de degustación e a carpa de, este ano, a carpa de Anacoa, a institucional, a carpa institucional. Nos este ano tamén fixemos outra aposta que foi engadir a carpa de Mao, porque Mao nos subvencionaba esa carpa, está aí costando, pero logo costará o ingreso que nos fai Mao. E ademais fixemos outra aposta adicional máis, que foi facer que a carpa se quedara. Entón, a partida inicial, é verdade que eran 50.000 euros, é verdade que a lugar das carpas básicas cumplía eso, que recibe 54.000 euros, pero que fixemos esa aposta de engadir ese contido a festa e creo que o contexto do recinto pues, ganou bastante con esta posibilidad, ademais do rendimento que lle sacamos a carpa institucional, que por certo creo que temos unha aposta do ano que ven, porque ainda que falará o alcalde, auditorio e demais, é unha solución para ter durante un período unha zona de actividade cultural que dá moito dinamismo ao Grove, que se pode volver a repetir a experiencia. Gastos, vale, en resumen, despois de todo este rollo de datos en concreto, que insisto, tedes todo detalle no informe, canto gastamos na festa do marisco? Pois gastamos isto, 494.256,75 euros.
do follo que valeu a festa do marisco do ano 2015. E aí tens a referencia do que costou a festa do marisco en etapas anteriores. Vale. Vindo isto, cambio de sangros, porque isto é importante, porque o que ten de peculiar a festa dentro da xestión municipal, sabedes que a partir da xestión municipal, pues, os gastos, porque teñen que facer, cumprimos os gastos con impuestos, con a recaudación habitual que ten o concello, as achegas que ten o concello, pero a festa do marisco recolle uns ingresos da propia dinámica da festa, de venta da festa. ¿No? Entón, para que teñas unha idea, canto recaudou a festa do marisco? Pues este ano recaudou 424.000 con 23,75 €. Iso foi o que recaudou a festa do marisco. Como recaudou? Por recaudou, o que se denomina recursos propios, que é basicamente a caixa que facemos, os postos que explota o concello e a parte dos postos que están concedidos. Eso nos supuxo unha cifra moi boa, non chegamos ao nivel de 2011, pero foi unha cifra moi boa, ou unha cifra máis boa dos últimos anos. Logo hai o que se denomina outros recursos, que finalemos que é subvencións, conseguimos 32.000 €, tendo conta que solo xestionamos durante 2 meses, pues, é algo que está bastante ben, e engadimos, por suposto, o tema do patrocinio, que xa sei que podemos debatir sobre o que máis, o que custou menos, pero aportou 21.000 € máis ao que o recurso da festa máis unha doación de 1.000 € que non existe. Pero, bueno, este é o gráfico da evolución de ingresos da festa e aquí tendes esto, que son os ingresos. O que decía antes, ingresos de caixa son recursos propios, que son 342.000 €. Os ingresos da tenda, que xestiona o concello, tenda de recuerdos, que os ingresos brutos desa tienda, o tendes aí durante todos os anos, na segunda fila. E logo, pois, hai outro tema importante, que é o tema famoso da cafetería. Se falou moitísimo e demais. Este ano, por primeira vez, saleu a concurso. Houve 3 ofertas sobre a mesa, salía con un mínimo de 3.500 €, que era custe da carpa, o custe da carpa onde iba a estar a cafetería era 3.500 €, e por eso salía o concurso con ese mínimo, o que se trataba era de que o concello non perdera nin dinheiro en ningún caso. Tens que ter en conta que en anos anteriores simplemente por a cafetería se teñe feito un donativo de 480 €, outro donativo de 100 €, outro ano non consta. E en 2015, tras sacar ese concurso, se presentaron 3 ofertas, sale unha de 3.500, outra de 4.000, números redondos, e unha de 6.000. E obviamente levou a cafetería a oferta de 6.000 €. Concurso público, aberto, tenes o expediente completo colgado na web de transparencia do concello, e punto. Simplemente unha forma de ingresar para o concello que sale incluso mellor do que era previsto, porque era o cuantía salía de 1.500 € iniciais e logo pues, eran as ofertas que se tiñan. Logo, pues, por exemplo, hai tendes que consta en esta partida, non conta como patrocinio por a peculiaridade que ten, a banca que nos aporta 15.000 € anual durante 4 anos. E está aí, patrocinio de banca. En anos anteriores, por curiosidade, pues, había as atraccións que se poñen abaixo facían un donativo para a festa, pero vamos, que non había ninguna outra cousa adicional. Resultados finais. E isto son os titulares que estaban por aí, que eu entendo que os titulares de perdas e demais. Sí, hai perdas. Reconocemos tamén que foi complicado, non case da festa se fixou 2 meses, non está correcto. Ano que ven, intentaremos, por suposto, estamos traballando de feito xa na festa de 2016 desde o principio. E estas son as cifras que quedan do tema. As perdas, a diferencia entre ingresos e gastos das festas son de 70.000 €. É moito, sigue sendo moito. O noso objetivo é que sea cero, déficit cero por parte da festa. Pero non é por poñer disculpas, pero en 2 meses non nos deu tempo, creo que corregimos moitas cousas, pero é necesario corregir moitas máis todavía. E creo que o dato tamén está que a tendencia que tiñamos detectado desde un principio era que as perdas cada vez eran máis grandes, que o déficit da festa cada vez máis, e había que frenalo de alguna maneira. Creo que conseguimos frenalo algo e esperamos que para o ano que ve, pois pues, podamos vir aquí outra vez e decir falar xa de un déficit cero por parte da festa. Insisto, foi todo o mellor que pudemos facer, creo que queda claro a dinámica que seguimos agora de plantexalo, e obviamente, pois pues, claro, estamos aquí para explicar os comentarios que teñades ao respecto e demais, e asumimos totalmente a responsabilidade da xestión feita, si ben somos conscientes de erros e tamén somos conscientes de correccións que se teñen feito. Bueno, hasta aquí unha festa, simplemente para ir rematando, para que o alcalde se xa que os temas que interese e demais, o tema de Fitur que estaba preguntando, ¿no? Tamén. Ben,
Está saliendo moito na prensa, aparte curioso que sale precisamente do mismo grupo que non estuvo presente na narración de contas da festa do marisco, o tema de que se non estábamos en Fitur, de que se era un erro a Rafal e demais. Bueno, básicamente, o problema que ten Fitur é que é un evento de dimensións bastante grandes. O Grove non teve que estar en Fitur, nin ten posibilidade económica, é imposible que o Grove teña un sitio en Fitur. O que fai o Grove desde fai bastantes anos, o que facía o Grove desde nos últimos anos, era que dentro do stand de Galicia, a Moncuñé de Sandes tiña un pequeno oco e ofrecía aos concellos a posibilidade de presentar o seu producto. Como era esa presentación? Pois, basicamente, un concello detrás de outro, 5 minutos para cada un, iban ali, contaban 4 cousas e demais. Quén asistía a esa presentación? Pois, curiosamente, xornalistas locais e autoridades da zona, autoridades de Galicia. O ano pasado, isto foi o que había na Xena de Fitur do ano pasado, por poñernos un exemplo, poderíamos remontarnos a calquera ano anterior. Pois hubo unha reunión no stand de Galicia, que basicamente foi chegar ali, que estaba o presidente fijo, as autoridades correspondentes, unha presentación de Termatalia, que é unha feria que se fai en Ourense todos os anos, entón foron a presentación de Termatalia, que estaba os Ourense despois, xogando da Termatalia. Logo, se fixo unha reunión de Vilas Termais, nos, como Concello Termal, que somos socios do colectivo de Vilas Termais, pagamos 1000 euros anuais por ser socios dese colectivo, e se reuniron en Fitur, como se podían ter reunido aquí ou en outro lugar. E logo, pues, tuveron esa famosa presentación de Drama Comunidade, que son 5 minutos dentro deste global que vos estou dicindo. Non aparecemos en programa, nin temos encontros con ninguén máis, contrariamente que o que digan, porque non está, ni nada semellante. E isto, ano pasado, costou 7.000 euros, 6.766 euros. Entón, non nos sentamos e reflexionamos e dicimos, vamos a ver, isto é unha gota no océano. Isto non é a vía que nos necesitamos, necesitamos unha presencia real, necesitamos unha presencia tangible e necesitamos saber o público objetivo que nos vamos a dirigir. Somos un concello, non somos un tour operador, ni somos un hotel. Somos un concello, un destino. Os que o destino se xestionan de outro xeito. Entón, falamos coa Diputación de Pontevedra, que, como sabedes, tuvo a presentación hoxe, e a Diputación de Pontevedra fixou unha pequena presentación de media hora sobre as rutas da arquitectura contemporánea, do que o Grove non temos a día de hoxe referencia ao respecto. Non estamos incluídos nesa ruta. E logo, a Moncuñé de Sandes nos ofrecía 5 minutos dentro da presentación sobre a ruta do Padre Sarmiento, que era o que parecía no programa, non aparecía o Grove por ningún lado, non sei. 7.000 euros para eso, que logo o único que consigue sea foto institucional e a nota de prensa nun periódico local de que estuvestes en Fitur. Nos creemos que se non é ali. Nos creemos que ese dinheiro hai que destinar a facer outras cousas. De feito, nos, como sabe o sector, estamos traballando xa no plan estratégico de cara a sentarnos co sector e ver que queremos ser de maiores. Ver como vamos a xestionar o novo destino a partir de agora, ver por que se ten a festa, pero tamén as cousas que podemos facer en turismo, creemos que hai outras formas de facer. Entón, tedes aí anecdóticamente as feiras nas que estuvemos no 2015, por certo, cando nos chegamos o a partida destinada a feiras que daban 1.000 euros, que en 2015 non podíamos facer nada máis porque teníamos 1.000 euros. Estuvemos en Fitur, con isto que vos digo, estuvemos en Xantar, que é unha feira en Ourense, sobre gastronomía, festas gastronómicas en Ourense, e estuvemos en Tresto, que é unha pequena feira que hai en Sevilla. Vale, isto foi o que se fixo. Entón, en feira, sí, hai que estar, pero hai que saber quen cales e como, e o que se gasta nesas feiras. Entón, o que se está falando para ir, que se estamos en Fitur, se non estamos en Fitur, nos creemos que temos que estar para outras cousas, que vamos a traballar moitísimo para facer ese plan estratégico de turismo e abertos a encontrar unha vía de traballo para que a inclusión do Grove mellore e que este repunte que está tendo o turismo, pois sepamos rentabilizar. Mellorando a festa do marisco e mellorando todos os recursos turísticos do Grove. Non hai máis moita pregunta que dar. E xa non me enrollo máis, para que... Si tens alguma pregunta, pues queda a disposición ahora o despois, cando remate o programa. Ben, pues como vos acaba de explicar a compañera Emma, estes son todos os gastos que se fan un turismo e que significa a festa do marisco para o Grove. E, posiblemente, e sim, posiblemente, a partida de gasto máis importante que ten o Concello do Grove. Como decía Emma, máis do 4% do presuposto, de todo o presuposto do Concello do Grove, a festa do marisco. Necesito unha explicación de onde gastamos. E o noso compromiso é intentar chegar ao déficit cero, cousa que é moi, moi, moi difícil. Pero vamos a intentar traballar para ele. Así pois, como lle dicía, primeiro vou a falar de bloque de infraestructuras e dotacións, pechou
pero son básicamente o que dixen ao principio, plan especial centro de día, desafección de portos, que era o punto que me quedaba pendiente, e fondos da Diputación, paréntesis, auditorio. Eso é do que eu vou a falar a partir de agora. Ben, o tema do Peixón, perdón, o tema do Peixón basicamente é eso, decirles que estamos traballando, decirles que acabamos de contratar a semana pasada a un equipo que vai a complementar o traballo dos técnicos do Concello do Grove, un equipo multidisciplinar que hai abogados, asesores urbanísticos e arquitecto. Unha referencia, o estudio é José Antonio Comesaña de Vigo. Eu non tiña moita máis referencia que o que se presentou. Foi das invitacións que fixemos, que eran 50.000 euros para complementar o traballo técnico, solamente esta empresa se presentou. As outras tres que invitamos non aceptaron o presuposto, consideraban que non era un importe importante como para vir a traballar, e por tanto foi a única que se presentou e que cumplía os requisitos. A partir de aí empezo a traballar cos técnicos, e o primer mandato que ten é estudiar todas as alegacións para empezar a contestar as alegacións con este asesor urbanístico. E insisto, e informo, despois do carnaval, do 15 ao 19, buscaremos unha data, presentación Peixón, núcleos rurales en San Vicente. Por tanto, xa quedan informados e informaremos máis. A partir de aí, centro de día. Como ben saben, nós temos un compromiso de que os 600.000 euros que hai nas contas do Concello do Grove as adiquemos para invertir non centro de día. O centro de día, como ben saben, hoxe non teño láser, pero bueno, isto é o cementerio, hai unha proposta de abrir un vial, este vial de abaixo onde está o almacén xa está aberto, temos a idea de abrir ese vial de aí arriba e despois conectar con un vial que iría máis menos entre esas dúas casas, porque tamén son terrenos municipales. Estás en todo. Isto da gusto, ves? Hombre de recursos. Que isto que, según me dixo, é para ver as estrellas, non? Ben, como les decía, aquí é o terreno municipal, isto é o que hai que facer, isto xa está feito, rotonda, e conectar por aquí para conectar coa baixada e ter acceso a esta parcela. Non pedimos, como recollía o Peixón, que os propietarios se metan nunha bolsa de terreno, non mantemos aquel vial que atravesaba todo isto para facer o suelo 6 e o suelo 7, polo tanto facemos nos terrenos municipales onde os vecinos e propietarios non teñan que aportar máis. Bueno, esta é unha sección, isto é a idea. Isto é a idea do que nós xa tiñamos feito, que a Xunta nos botou abaixo, que o anterior goberno nos botou abaixo e que nos vamos a recuperar. Porque, como ven, este é o vial que entra, este é o de almacén, aquí está a iglesia, o tanatorio, por aquí entras ese almacén, aquí iría o centro de salud e aquí é onde vai o centro de día. E este vial, que a día de hoxe non está marcado, que todo isto é municipal, solamente habría que conseguir este trozo de terreno para ter outro acceso de entrada ou de salida para esta zona. Isto queremos recuperar, de feito, o equipo que contratamos coa Peixón vai a retomar este traballo, porque a nosa idea é que, máis ou menos a altura do Brán, ter o documento para levar a pleno, aprobalo no pleno e mandalo a Xunta. Porque queremos, a final de ano, poder ter este plan aprobado que nos permitiría despois contratar a construción do centro de día. Que hai que facer? O que nos reclama a Xunta é que hai que adaptalo ao POL, Plan de Ordenación do Litoral. Por certo, cando nos aprobamos este plan especial, no ano 2011, facía tres días que a Xunta de Galicia acababa de aprobar o POL. E nos tres días despois aprobamos o plan especial. Bueno, pois a Xunta nos dixo que non había un período transitorio de adaptación, polo tanto, que este documento tiña que adaptarse ao POL, que foi aprobado tres días. Nos din que fai falta un informe patrimonial e nos din que nos fai falta un informe da Xunta de Galicia. Bueno, pois o encargo que teñen este equipo é que fagan, collendo a documentación que xa temos preparada e traballada, que a refagan para cumplir con eses requisitos, que se adapte ao POL, que teña un informe de patrimonio e que consigamos os informes favorables da Xunta de Galicia. Polo tanto, decirles que desde xa comenzamos e retomamos o traballo
para intentar aprobar este plan especial que nos permita construir o centro de día. Paralelamente, por suposto, seguimos traballando no Peixón. Así pois, como lles decía, centro de día, iso é o que lles queríamos informar. Retomamos os traballos para acometer. Primeiro, aprobar urbanísticamente o suelo, que a día de hoxe non permite construir aquí isto, e despois, polo menos en esta parcela, retomar o proxecto do centro de día cos 600.000 euros que si seguimos tendo no banco, que é un préstamo do ano 2011. Bien. Outro punto que queremos tratar hoxe, e vou rápido para que despois te la palabra. O pleno do próximo lunes levamos o punto que é a iniciar o expediente de desascribir uns terrenos que a día de hoxe pertenecen a portos de Galicia e que nos entendemos que xa non ten ningún sentido portuario, por lo tanto non ten explicación que sigan sendo competencia de portos, porque entre outras cousas todo o que ocurre en esos terrenos o único competente é portos, e agora o explico. Eu tuve unha reunión co presidente de portos e trasladei este problema, pero portos non está pola labor, polo tanto non nos queda. Tuvemos unha reunión en Madrid coa Dirección Xeral de Costas, porque estes terrenos son originalmente propiedade de Costas. Todos nos acordamos como mal chegaba a cofradía e o concello, ¿verdad? Todos nos acordamos como chegaba aquí, todo isto é rechío. Un rechío que se finxo nos anos 82, pola que era o MOPU, Ministerio de Obras Públicas, e é de onde pertenece Costas. Bueno, pois Costas é o propietario de todo isto. Cando hubo transferencias no ano 85-86, as transferencias ás comunidades autónomas, as comunidades autónomas quedaron coa xestión dos portos de menor calado, é dicir, os portos grandes, Vigo, Vila García, Ferrol, Coruña, etc., teñen autoridade portuaria propia, siguen dependendo do Ministerio, pero todos os demais portos pertenecen a portos de Galicia e é o competente. Bien, entón, que é o que planteamos? Actualmente, todo a concesión de portos é desde donde remata o Paseo del Ordelo, esta é a de Don Jacobo. Como ven, todo isto é donde portos ten competencia, hasta donde se inicia a Playa de Confín. Isto xa é a Playa de Confín, donde está ali a caseta aquela de Protección Civil. Isto é o Club de Piragüismo. Ven, todo isto, como ven, son todas as terrazas que ten todos os bares, a cofradía, e o propio Concello do Grove está nunha concesión de portos, de tal xeito que nós queremos facer unha obra de mellorar o tellado no propio edificio do Concello do Grove e temos que pedir autorización e permiso a portos. Todas as terrazas de todos os restaurantes que se ubican por aquí teñen que pedir permiso e pagar as tasas a portos. Todo este espacio onde se ubica o mercadillo dos viernes, onde se ubica a festa do marisco, onde se ubica a festa do Carmen, temos que pagarlle tasas a portos. Por certo, Emmanuel comentou, o ano 2014 se pagaron 24.000 euros de tasas a portos pola festa do marisco. Este ano podemos negociar, pagamos 7.000, pero pagamos todos os meses, se non recordo mal, 1.000 e pico euros polo mercadillo. 1.700 euros todos os meses polo mercadillo dos viernes a portos. A plaza de abastos é unha concesión de portos, a casa da terceira edad é unha concesión de portos. En definitiva, que é o que levamos a pleno? O que levamos a pleno é isto, é dicir, dicirle a portos que portos se quede con que realmente é uso portuario, e o que pedimos é que toda esta zona, como ven, toda esta zona pasa a ser xestionada polo Concello do Grove. Este procedimiento é un procedimento lento, é un procedimento moi largo e moi tedioso. Por qué? Porque agora, se aprobamos no pleno luns que isto se leve adiante, nós lle temos que pedir ao Ministerio de Medio Ambiente, concretamente a Dirección Xeral de Costas, que inicie o expediente para reclamarlle a portos
que ese terreno pasa a ser de Costas porque perdeu o uso portuario. E no momento que Costas tramite eso, que isto é máis lento porque Porto se vai a opoñer, porque Porto vai a decirle que sigue mantendo a necesidade deste terreno, bueno, isto como, en definitiva, como acabaría ben que Costas se volvera a facer con este terreno e que Costas, con todo este espacio, o concedera en xestión ao Concello de Grove durante 75 anos e que se pudera renovar. Bueno, pois este é o trámite que iniciamos o luns levando a pleno. Por que? Porque, como lles decía antes, Costas cobra, Portos cobra por todo eso, pero a limpieza de todo este espacio faina o Concello do Grove, a iluminación de todo isto paga o Concello do Grove, o mantenimiento dos espacios e das calles e das baldosas faina o Concello do Grove, e o Concello do Grove paga, ten gastos, paga a Portos as tasas, pero de Portos non recibe absolutamente nada. Portos cobra e ben cobrado as terrazas de todos estes restaurantes de aquí e o Concello do Grove non percibe absolutamente nada. Solamente un cálculo que se fixeron, mano, solamente do coste da xestión, da limpeza e recollida de lixo desta zona, solamente iso o Concello xa lle supón 30.000 euros ao ano, a parte de alumeado, a parte de mantenimiento, etc. Por lo tanto, entendemos que é necesario solicitar isto. E isto é unha dos puntos que levamos para o pleno do próximo luns. Ben, e agora falamos de outro tema. Polo tanto, isto é o tema de Portos e é o que iniciamos. Falamos agora de outro tema que nos parece tamén moi importante e que traemos aquí con, volvo a decir de forma que se me entenda, coas ganas, co ánimo de que no Grove se abra un debate social. Casi vamos a pedir que generemos unha polémica e desde o goberno queremos xerar unha polémica nos veciños e que os veciños opinen. Por qué? Vamos a intentar explicarlo. E, como ben saben, a Diputación cambiou. Por primeira vez na historia da Diputación non está gobernada polo Partido Popular. E o sistema desta nova Diputación tamén cambiou. Antes era, basicamente, o presidente da Diputación o que decidía cantos cartos levaba cada concello. Había un tipo de subvencións que, certo, de forma objetiva, que levaban para facer obras, pero despois había o que se chamaba o 20% de libre disposición do presidente da Diputación, que con ese 20% pois gastaba cantos nos concellos que él quería, a libre criterio. Ahora a Diputación cambiou este sistema. É un sistema objetivo, que son por poboación, por extensión xeográfica e, en tamén caso, por interés turístico. E aí está o Grove. Con este criterio, o Grove recibe da Diputación de Pontevedra por o ano 2016 estes cartos, 721.000 euros. A día de hoxe non sabemos que recibimos para todo o ano 2016 721.000 euros. Dos cuales. A Diputación xa nos di que para inversión, arreglar calles, facer parques, arreglar edificios públicos, facer xardíns, meter aceras, temos 423.000 euros. Para pagar deuda aos bancos, temos 108.000 euros. Para actividades culturales, deportivas, sociales, turísticas, 27.000. E para contratar personal, que nos vai a dar para contratar 30 traballadores, temos 162.000 euros. Por lo tanto, a día de hoxe, o goberno é o que ten que decidir onde meter estes cartos. E aquí ven a polémica que nos queremos trasladar. A Diputación nos di que se o Concello así o considera, pode a línea 2, 3 e 4, é dicir, todos estes cartos os pode xuntar e meter para inversión, de tal xeito que estes 721.000 euros os podíamos dedicar todo o 100% a inversión. A inversión é no que consideremos nós que necesitamos agora. Bien, que é o que decide este goberno? Porque necesitamos, bueno, pois necesitamos personal, porque claro,
o Concello do Grove estamos como estamos, pero ven o Brand, ven as playas, ven o mantenimiento, ven, hai que darle servicio a moita máis población, por lo tanto necesitamos personal, que a día de hoxe non temos personal. E tamén no Grove facemos actos culturais, simposio de escultura que falaba antes Emma da Festa do Marisco, ou outro tipo de actividade, algún tipo de carrera, de maratón, etc., etc., que tamén temos que sacar de aí. Ahora ben, o Grove, xa lle pagamos 700.000 euros todos os anos de presuposto, 700.000 euros máis do que se mete na Festa do Marisco en amortizar deuda nos bancos, 700.000 euros en amortizar deuda nos bancos, polo tanto, non vamos a meter máis deuda para amortizar. Así pois, o que plantexamos é o seguinte: xuntar a posibilidade que nos dan de 108.000 euros e metela aquí, de tal xeito que xuntaríamos 531.000 euros. E este é o debate que lles queremos plantear aos veciños do Grove. Que facemos con eses cartos? Que facemos con 531.000 euros? Bueno, en este goberno, o que estamos a percibir e unha das principales demandas que nos están pedindo todos os veciños é un auditorio. Pois nós hoxe queríamos aquí hoxe trasladar aos veciños con toda a transparencia e dicir: veciños do Grove, se queremos un auditorio, poderíamos conseguir a financiación, pero iso vai a supoñer que estes cartos do ano 16, do ano 17, do ano 18, os xuntemos única e exclusivamente para construir un auditorio. 1,5 millóns de euros. Do cual, ahora mesmo, eu espero para a semana que ven, espero, ainda non teño concertada, ter unha reunión coa presidenta da Diputación e ter unha reunión cos servicios financeiros económicos da Diputación de tal xeito que podamos negociar que o diñeiro que vai a vir ao Grove nestes próximos 3 anos por esta partida o xuntemos e teñamos uns cartos para poder construir un auditorio. Pero, señoras e señores, eso que significa? Que ese 1,5 millóns de euros, se o dedicamos ao auditorio, difícilmente o vamos a poder dedicar para facer novos parques, para facer aceras e para arreglar calles. Polo tanto, veciños, este é o debate. Que facemos? Nos, a día de hoxe, estamos por apostar polo auditorio, porque é certo que no presuposto do Concello do Grove para reparar saneamentos, para reparar rúas, vamos tendo. Temos algunhas partidas para acometer actuacións. A Concelleira de Obras e Servicios, Ángeles Domínguez, é a que sirve e a que nos protesta a todos, porque ela quere facer cousas. Pero tamén é certo que non dá para todo. Ahora ben, é unha necesidade realmente importante o auditorio? Entendemos que sí. Os veciños do Grove nos están pedindo este auditorio desde fai 8 anos. Temos cartos para facer ese auditorio? Esta é a fórmula. Por lo tanto, esa é a decisión. Por qué? Porque é unha decisión que temos que tomar xa, no 2016. Porque se en este 2016 gastamos estes cartos en outras partidas, son 500.000 euros menos que temos para auditorio. Que ao mellor 1,5 millóns de euros non chega para facer un auditorio, bueno, veremos, e agora falamos deso. Pero temos unha capacidade de pedir un préstamo. Claro que non é o mismo pedir un préstamo de 500.000 euros e xuntar 2 millóns de euros que pedir un préstamo de 2 millóns de euros para facer un auditorio. E en política nos toca o xoito que agora estamos gobernando, política é decidir e é priorizar. Nos ponemos en riba da mesa a posibilidade de construir un auditorio con este sistema. Por suposto que os veciños, a través das redes, a través da información e a través de facernos chegar a súa opinión, nos poderán dicir: oi, é máis importante facer outras cousas. Pois isto é o momento de tomar decisións entre todos. E que estamos facendo para intentar, José, un auditorio? Ben, pois para intentar facer un auditorio estamos estudiando a día de hoxe o gran problema que temos, que o chan, o suelo. Donde ubicamos un auditorio? Pois a día de hoxe estamos traballando dúas opcións. A principal, esta. Esta é a Casa da Cultura, este é o Centro de Salud, este é o Instituto. Isto que se ve aquí é un edificio que empezou a construir Breogán e que paralizou. Aquí non se percibe, pero vou intentar a ver se neste próximo plano se percibe. Este terreno, que é ese todo que falaba, isto todo así, é isto. ¿Sí? Esta é a Casa da Cultura e isto é iso que se ve ali de Breogán. Isto hasta aquí é a parcela do Concello do Grove.
esto. Como ven, casi toda ocupa casi la cultura actual. Esto donde estamos ahora. Y todo esto es parcela do Club de Remo Bregal. Bueno, Club de Remo, da Asociación Cultural Bregal, que además es piragüismo, que xa nos anos 80, pois xa fixera esa actuación. Bien, estamos valorando a posibilidad de ampliar, estamos bajeando, se me permiten a expresión, de incluso facer unha planta aquí arriba e poñer un auditorio arriba, do que sería a Casa da Cultura, pero estamos tamén facendo outra cuestión, abrindo unha negociación con Breogán para conseguir máis terreno. Isto é o que recollen as normas subsidiarias. As normas subsidiarias. Como ven, isto é a parcela do Concello e isto é a parcela de Breogán. Aquí está previsto, nas normas subsidiarias do 96, está previsto abrir por aquí unha vía de 12 metros que faría unha cousa así e saldría por aquí por onde están estaban as ambulancias de Milazo. 12 metros. Bien, se ve máis gráficamente aquí. Exageradamente, así. Este sería ese vial. Estamos negociando con Breogán. Breogán que nos di? Bueno, unha das cuestións é, como ben saben, a través do Peixón, cando ti queres facer un vial, urbanizar, tens que costear a urbanización do vial. Entonces, Breogán que nos di? Para non ser moito, desarrollar isto, terían que abrir como mínimo este trozo de vial. E Breogán nos di, eso para nós é moito, nós non podemos acometer a urbanización dese vial. Polo tanto, que propoñen? Que se o Concello se fai cargo de abrir este vial, urbanizalo, construílo, Breogán cede ao Concello do Grove esta parcela. Que máis ou menos estaríamos a falar de 1.300 metros cuadrados. De tal xeito que o Grove poderíamos ter esta parcela de aquí, que xa nosa, máis esta de aquí, que sería do acordo con Breogán. Breogán quedaría con esta parte. Iso é a proposta que nos está facendo Breogán, que estamos estudiando. Por que? Porque a partir de aí, xa aquí poderíamos ter máis opción de construir un auditorio. Teríamos máis opción de construir un auditorio. É certo que nos fixamos outra oferta a Breogán. Lle fixamos outra oferta a Breogán. E a oferta que nos lle fixamos a Breogán que é intentar conseguir toda a parcela o Concello do Grove a cambio de ceder a Breogán unha parcela que ten o Grove hoxe. O Grove ten, saben onde está isto, non? Teniente Domínguez e este é o famoso conocido edificio de Outón, que é un vial que non ten salida, sí? Pois aquí hai unha parcela do Concello do Grove, que é a cesión do 10% desa urbanización, que son 200 metros cuadrados. Pero é 200 metros cuadrados donde, a día de hoxe, se pode construir baixo, máis dous plantas, máis baixo cuberta. De tal xeito que unha parcela que, na que ten 200 metros de planta, en construcción teria 700, casi 800 metros de construcción. Licencia directa. Entonces, isto que sería de construcción xa, permutalo a cambio, perdón, a cambio do que sería todo este trozo, non? A cambio de este trozo, porque este trozo facendo vial sería de tal xeito que o Concello poderá quedar isto. É certo que o Breogán, esa parte non lle gusta tanto, non está pola labor de permutar a parcela que actualmente é deles, que é esta. Dixeron que eu tiña que falar en asamblea por esa parcela de 200 metros, pero eles o que nos ofrecen a día de hoxe é eso. Se o Concello abre este vial, eles ceden isto de forma gratuita, entre comillas, porque claro, o coste sería abrir este vial. En iso estamos negociando, pero non é menos certo que xurde outra cuestión, e ás veces todos se sorprenderán, porque os primeiros sorprendidos somos o goberno, somos os propios sorprendidos, donde lle teño que reconocer con toda a vergoña do mundo que como alcalde, así como vostedes, estou seguro que todos teñen todas as fincas que son da súa propiedade, todas as fincas que dan da súa familia, pois seguramente que as teñen registradas, as teñen moi ben archivadas en todo conocimiento, a día de hoxe, e isto
é duro, pero asumo con toda a responsabilidade o que vou dicir. A día de hoxe, o Concello de Borave non ten inventariado, non ten un listado de todas as parcelas que son propiedade municipal. A donde quero ir? Resulta que, como ven, seguimos este a Casa da Cultura, Centro de Salud, Instituto, e isto é a parcela que estamos falando. Resulta que o Concello de Borave aquí ten unha parcela. E lles digo que ten unha parcela porque a día de hoxe non sabemos ni onde está, ni cantos metros ten. Triste, pero real, como yo os estou contando. Entonces, este centro de salud, como saben, esta é a esplanada onde a día de hoxe, cando vamos ao campo de fútbol, o centro de salud, aparcamos, ¿sí? Esto é municipal, son aproximadamente 1.200 metros. Pero sabemos, yo digo así con toda a vergonza do mundo, sabemos que aproximadamente o Concello de Borave aquí ten casi 3.000 metros. Casi 3.000 metros. Por tanto, falta como mínimo outro trozo destas dimensións. Que podríamos estar falando desto. Bien, nos próximos días, desde logo, intentaremos resolver eso. Por qué? Porque o goberno anterior encargou un inventario de bienes muebles do Concello de Borave e esta parcela nin aparece. Nin aparece. Pero sabemos que temos unha parcela aí. Bueno, e unha parcela que curiosamente, e eu reconozo que daquela non se falou, como saben, o novo pabellón está aquí detrás do campo de fútbol, esta parcela nas normas subsidiarias ten a calificación urbanística de equipamiento deportivo. Equipamiento deportivo. Bueno, pois nos estamos investigando para poder primeiro delimitar cal é a nosa parcela e segundo, intentar facer unha modificación para que iso que aparece como equipamento deportivo sea ademais equipamento cultural. E se así fora, podíamos estar ubicando o Auditorio do Grove aquí arriba. Aquí arriba. Con unha parcela máis amplia e dándolle outra capacidade. E estas son as dúas opcións que a día de hoxe, por inmediatez, por capacidade e porque son do Concello de Borave, estamos valorando para ubicar o posible auditorio. E esa é a razón de por que agora temos que tomar esa decisión de que facemos con eses cartos. Por que? Porque se realmente despois temos a oportunidade de ubicar aquí ou aquí ese auditorio, teremos que ter os cartos para facelo. E esos cartos, a decisión de por menos que facer cos cartos para este ano 2016, a Diputación nos dá o plazo hasta marzo. De aquí a marzo temos que decidir que facemos con os 500.000 euros de inversión que temos para este ano. E se queremos facer o auditorio, temos que solicitarle a Diputación un aplazamento. E en eso estamos a día de hoxe. Ben, que por certo, no peixón que está aprobado do ano 2014, que todos conocen, isto é a Casa da Cultura, esta é a parcela de que estamos falando, aquí o vial varía un pouco, esta é a parcela de Breogán, que lle quedaría así, e esta onda azul é do que estaríamos a falar agora con Breogán. Isto é o actual aparcamiento do Monte Avila, o que falaba, como ven, aquí habría outra rotonda máis, anchábase todo este vial, e todo este vial, aquí é onde está o pabellón. Isto sería esa parcela e isto era para zona verde xardín e isto aparcamento. Zona verde xardín, cando a día de hoxe este terreno así está para equipamento deportivo. Por lo tanto, isto sería unha cuestión, por suposto, desde logo, a tomar como están as normas subsidiarias e non como está a día de hoxe en ese peixón que temos en trámite e que estamos reformando totalmente. Estaríamos a falar de un pouco máis desa parcela. Nós pensamos que esa parcela teria que chegar por menos hasta aí, así. Bien, aquí un pouco máis en detalle. Esta é a parcela do aparcamiento, isto é o que recolheu o peixón, que nos ahora cambiaremos, pero o que nos interesa saber como é. Hai outros que nos din que incluso todo isto, 7.000 metros cuadrados, é municipal. Bueno, temos personal do Concello de Borave, despois. Temos personal do Concello de Borave acudindo aos archivos para recuperar, porque como ben saben, todo isto foi comprado no seu día a familia de Jaime Solá, os farmacéuticos,
y era todo campo municipal. Y como era campo municipal, se pudo abrir este vial, se pudo facer o campo de fútbol, se pudo facer o instituto, se pudo facer o centro de salud, a Casa da Cultura, a gardería que está, bueno, a escola infantil que está aquí, porque entendemos que eso tamén ten que ser mundial. O pabellón de deportes. Bueno, en definitiva, todo eso sale do que antes era o mismo monte. O mismo monte. Bien, pois isto é un pouco o que estamos traballando, urbanismo e infraestructuras. Por lo tanto, centro de día, desascripción dos terrenos de portos de Galicia, ubicación de auditorio e decisión de inversión para o auditorio. Eso é o que lles queríamos trasladarvos aquí. E agora falamos de catro cosas moi que están no día a día, no día a día da política municipal, e que ás veces non se fala totalmente do que é. Do Grumir, bueno, como ben saben, aquí hai 12 personas do Grumir que estaban traballando. Aquí hubo unha concatenación de contratos, e entón agora o xuez nos di por sentencia judicial que temos que coller como indefinidos a eses 12 traballadores. Eses 12 traballadores. Eses 12 traballadores estaban contratados por 6 meses e o coste era 125.000 euros. Tres capataces, 9 peóns. 125.000 euros, dos cuales había un convenio donde a Xunta de Galicia poñía o 26%, 33.000, a Diputación poñía o 33%, 40.000, e o Concello do Grove o 40%, 50.000. E isto nos daba para contratar estes 12 traballadores do Grumir 6 meses. 6 meses. Bien, este era un convenio que firmado o anterior goberno, teño que decir claramente por razóns políticas, o vicepresidente da Xunta, o anterior presidente da Diputación e o anterior alcalde, por cuestións de tripartito, firmaban estes convenios. Este convenio rematou setembro de 2015. Setembro de 2015 rematou este convenio. Cal é o problema que nos atopamos? Non se fixo nada porque o Grove tuvera o que se chama un GES, que ahora xa non son Grumir, son GES, GES, Grupos de Emerxencias Supramunicipales. O máis próximo que temos aquí é San Senxo. En Galicia hai 22 GES, 22. E a Xunta, coas diputacións e que os concellos firmou un convenio de tal xeito que aquel concello que ten un GES oficialmente reconocido automáticamente todos os anos ten unha subvención para financiar os traballadores. Automáticamente. Como o Grove non ten ese GES, aquí se facía ese acordo político. Un acordo político que nos lle reclamamos ahora a Xunta e a Diputación que nos sigan financiando porque ahora se está renegociando o novo GES. Hasta o mes de xuño deste ano non sale o novo mapa de GES. Hasta xuño deste ano. Pero cal é o problema? Que nos din que como non hai moitos máis cartos ou algún dos 22 actuales renuncian ou o Grove dificilmente vai a ter un GES. E se nós non temos un GES, dificilmente vamos a ter a subvención. Que quere isto dicir? Que no presuposto do ano 2016 o Grove, como mínimo, ten que aportar os 125.000 euros o 100%. Como mínimo. E por que digo como mínimo? Porque o juez primeiro nos di que os temos que readmitir. E agora estamos discutindo no xulgado se os temos que admitir como fijos en plantilla ou como fijos discontinuos. Por que? Porque solamente estaban contratados por 6 meses, non por 12. Se son fixos discontinuos, os teremos que aceptar, pero solamente traballarán 6 meses. E, polo tanto, o seu coste son 125. Se os temos que admitir como fijos en plantilla 12 meses, o coste por 2. Polo tanto, o Concello do Grove, se non conseguimos a axuda de outras administracións, vamos a ter que poñer aí isto por 2, 250.000 euros. Que, señoras e señores, a día de hoxe o Concello do Grove non temos 250.000 euros, perdón, non temos 250.000 euros para contratar. Por que? Porque Protección Civil, isto é o presuposto do Grove 2015, como ven, esta é a parte que pon o Concello, 50.000, ao final foron 55, máis a Seguridade Social. En total o Concello pon 74.500, 75.000 euros. Os outros 75.000 os poñían a Xunta e a Diputación, e con eso xuntábamos os 125.000 máis a Seguridade Social que nos costaba. Pero se gastaba, e isto era o que manejaba o grupo de emerxencias, o anterior concejal e as persoas que traballaban en Protección Civil e o Servicio de Emerxencias manejaban todo este presuposto.
a reparación de vehículos, os vestuarios, os teléfonos, os seguros, os traballos para outra empresa, unha subvención de 26.000 euros para os voluntarios de Protección Civil, e iso era o que hai. Que pasa? Isto, lóxicamente, temos que cambiar. A día de hoxe estamos traballando nun borrador, un borrador de 2016, onde estes 26.000 euros terán que pasar aquí, do cual xa teríamos 100.000 euros, e recortar partidas en todos estes gastos para sumar outros 25.000 euros que necesitamos. De tal xeito que, como moito, o Concello do Grove podría estar contratando a eses grumir 6 meses, pero nunca 12 meses, a non ser que teñamos axuda de outras administracións. Porque, como poden ver, retocando alguna partida, poderíamos chegar aos 125.000 euros que nos costa 6 meses, pero non máis. Por certo, a primeira sentencia do xuez foi 15 de diciembre, desde o 15 de diciembre nos obrigan xa a ter contratados aos 3 primeiros, esta semana entran outros 3, 6 e así sucesivamente. Cal é o problema? Que os temos contratados agora, cando realmente necesitamos o grumir en Semana Santa, no Brán e na Festa do Marisco. Cal é o problema? Que vamos a chegar a maio agotados os cartos, porque lles temos que estar pagando a nómina, porque o xuez nos obriga a admitilos, e cando realmente necesitemos o grumir, nos vamos a ver. E ese é un dos problemas que nos estamos empezando a topar seriamente. De todos os xeitos, estamos negociando coa Xunta para que se reconozca o GES do Grove e aí entrar no reparto de subvencións, porque senón, sinceramente, vamos ter un problema. Ben, outro tema que quería falar. Entonces, isto é o do Grumir. Se está traballando e estamos buscando cartos para pagarles. Se, José, semáforos, que tamén hai aí unha certa polémica. Como saben, os semáforos están desconectados desde xuño do ano pasado. Desde ese momento non se puxo unha multa máis de semáforos, ni unha sola multa máis de semáforos, e xa temos a negociación coa empresa para retirarlos. O único problema é que a empresa ahora non reclama por retirar físicamente os semáforos 17.000 euros. 17.000 euros por retirar os semáforos, cousa que nós nos estamos negando. Por tanto, que os deixen aí, non funcionan, bueno, non nos molestan. Pero xa nos están poniendo multas. Ahora ven. Os semáforos, José, aquí estoy. Os semáforos entraron en funcionamento en 2014. Agosto de 2014 empezaron a funcionar os semáforos. En 2014 se puxeron 4.365 multas de semáforo. Agosto-diciembre. E hasta o mes de xuño, enero, febrero, marzo, abril, maio, xuño, que foi cando nos chegamos e o retiramos, se puxeron 7.998 multas de semáforo. Casi 8.000 multas. Claro, ahora nos critican. Nós temos que cumplir a lei, porque nós non sacamos multas como fan outros. Non sacamos ninguna multa, ni a primeira. E ainda que nos molesta moito, porque somos os que sacamos os semáforos, estamos obligados a tramitar, bueno, a esas 7.000, esas 8.000 multas, porque a maioría, por certo, estaban sin tramitar cando nos chegamos. Cando nos chegamos a xuño, das 8.000 non había tramitadas nin 6.000, as que tivemos que tramitar nos. Por lo tanto, si, sí, eu xa sei que hai veciños que lle están chegando a día de hoxe multas polos semáforos que xa non funcionan. Si, sí, señores, pero non nos queda outra. Sentindo con o corazón, de todo o corazón, temos que tramitar eses expedientes. Por lo tanto, lles van a seguir chegando multas dos semáforos e lle van a seguir sacando 4 puntos e van a ter que seguir pagando 200 euros, 100 se é por adiantado. Non nos queda outra. Xo dixen da outra vez e volvo a dicir, este goberno e este alcalde non saca multas. Hai un recurso e que se por causas objetivas ese recurso a empresa que xestiona esa gestión entende que se pode sacar a multa, se saca. E se por causas objetivas non se pode sacar, non se saca. E a mim me molesta moito firmar todas as multas que chegan a casa, pero que non me queda outra. E o vou seguir facendo. Vou non seguir facendo por qué? Porque a día de hoxe, 20 de enero, creo que é 20 de xaneiro, 21 de xaneiro, a día de hoxe, ainda quedan por tramitar 1.452 multas.
Que, por certo, é o negocio do siglo. O Concello Grove ingresou por multas o ano 2015 700.000 euros. 700.000 euros. E, señoras e señores, lamentablemente, ten que dicirles que o negocio co Concello prácticamente cero. Por qué? Porque desas multas temos que pagar o 21% de IVA. O 21% de IVA xa se leva a facelo. O 30% o leva a empresa que montou os semáforos. Xa vai o 51%. O 25% o leva a empresa que gestiona, que fai os recursos, que fai as infraccións, que lles chega a casa. O 25%. 51 máis 25, 76%. Deses 700.000 euros, o 76% vai a facenda, a empresa dos semáforos e a empresa que gestiona as vías. Ah, pero o Concello do Grove gastou o ano pasado 30.000 euros en correos para notificar as multas. E tuvemos que pagar unhas extras aos policías para validar 8.000 vídeos que hai que revisar por un policía para testificar que está correcto e ten que mandar iso son unhas extras que salen do Concello do Grove. Por lo tanto, o negocio para o Concello do Grove prácticamente cero. Dos 700.000 euros, práctica e sin prácticamente cero. Que non nos engañen. E ainda por riba, este goberno que saca os semáforos ten que tramitar todo eso. Non nos queda outra. Por lo tanto, isto é como están os semáforos a día de hoxe. Isto é como están os semáforos a día de hoxe. E ainda nos quedan 1.452. Por lo tanto, algún dos presentes, a semana que ven, a outra semana me dirá, pero se acabo de recibir unha multa ou semáforo. Pois sí, lamentablemente sí. E tema de Fenosa, apagón do primeiro ano. Tuvemos unha reunión con responsables de Fenosa en Pontevedra e a Xunta e a Consellería de Industria. Ben, as explicacións que nos deron, a verdad, bueno, sinceramente, para o século XXI non son creíbles. Un problema de alta tensión en Medalla, un cable que nos identificou, eso generou baixadas de corriente, non sei os términos técnicos, pero eu explico máis graficamente, esas baixadas de tensión, esas cortes generaron un problema na subestación de Villalonga, ao final acabou ardendo un transformador, tuveron que traer un camión móvil, que é un transformador móvil de Caldas, ese camión non chegou hasta as 4 da mañá, ao final os operarios puderon que resolver o problema, despois tuveron que comprobar que todo o que se quemou estaba en bo estado, ao final, desde as 4 da tarde hasta 1, 2 da mañá, non hubo luz no Grove, e en algunha zona de San Vicente hasta as 12 da mañá do día seguinte. Bien, cal é o problema? Bueno, pois en Fenosa nos explican, bueno, que xa sabemos que hai dous problemas moi importantes para o Grove, falando do Grove. O Grove, aquí está a subestación de Villalonga. Bien, Villalonga a día de hoxe suministra toda esta área. Todo isto está suministrado por Villalonga. Por Villalonga. O Grove solo se suministra por Villalonga. Solo. Porque estas zonas, como ven, se poden suministrar este Lourizán e estas de aquí pola de Cambados. Por lo tanto, estas zonas, chegado o momento, se poden suministrar por outras subestacións, pero a do Grove sale directamente de Villalonga e esta zona da Lanzada de Noalla e casi de Porto Novo tamén. Bien, por lo tanto, hai un problema en Villalonga e o Grove ten un problema. E así pasou, e problema serio. Por lo tanto, temos un problema de que esta subestación a día de hoxe reparte a electricidade para todo este tema e para o Grove só se pode suministrar desde aquí. Pero hai outro segundo problema. As líneas do Grove están, en moitos casos, en moi mal estado. Sobre todo na zona de San Vicente. Por que? Porque, como ven, para San Vicente hai unha ramificación e hai outra ramificación que vai pola parte de Reboredo, vale, a San Vicente do Grove, e hai outra que vai para San Vicente do Mar. E son, polo que nos explicaron ali, líneas independientes. Tanto é así que se hai un problema nunha, non teñen forma de suministrarla de outro lado. E, polo tanto, digamos que este circuito de aquí están desconectados entre sí. Polo tanto, é o que é o que está pasando, sobre todo en San Vicente, que hai moitísimos microcortes e cortes importantes. O problema é que, como non hai conexión, cando aquí hai un problema, pois non hai forma, ou se soluciona este lineal, ou non hai forma de levar a electricidade hasta lá. Ainda por riba, no Grove, tamén temos outro problema, polo tanto,
Solucións que nos dá a Fenosa e que desde o Grove lle reclamamos. Primeiro, aquí pon futura, como ven, por certo, Paco, isto es un experto en gastar luceros. Isto, por certo, esta é a información que nos traslada a propia Fenosa. Entonces, esta é a subestación de Villalonga, que, como dicía, é a que suministra todo o Grove, e aí, no polígono de Nantes, en San Senxo, Fenosa construiu outra subestación, que é unha subestación tamén supramunicipal para suministrar a toda esta parte de San Senxo e a parte de arriba. Bien. Entonces, esta subestación de Nantes entrou a funcionar en noviembre do ano pasado. Cal é o problema? Primer punto. Aí hai dous problemas importantes. Primeiro, o polígono de Nantes, según nos explican, ten un problema importante urbanístico, que cando se empezou a desarrollar, este boom inmobiliario que hubo, se fixo, é un polígono industrial privado, tomemos nota e aprendamos o futuro no Grove, é un polígono industrial privado, pero a empresa, a Xunta de Compensación que desarrollou ese polígono, a mitad de camiño, non lle salían as contas, non hubo ventas de parcelas, o negocio foi pésimo e abandonaron. Polo tanto, o polígono de Nantes está sin rematar. De feito, calquera que pasemos pola vía rápido, vemos, está abandonado prácticamente. Isto que quere dicir? Que o Concello de San Senxo di que ele non recepciona o polígono hasta que a empresa non acabe de urbanizarlo. A empresa di que non acaba. Lío montado. Polo tanto, ao non recepcionarlo, ese polígono non é legal, non está reconocido. De tal xeito que o que nos interesa, Fenosa ten un proxecto de 800.000 euros para que? Para conectar esta subestación coa de Villalonga, facer unha canalización e conectar, pero cal é o problema? Que a día de hoxe o Concello de San Senxo non lle dá autorización para canalizar polos terrenos que van polo polígono, polo tanto, non ten autorización e non pode facer esa obra, a cual xa ten presupuesto. Ademais, o Concello de San Senxo di que había compromiso que cando esta subestación entrara en funcionamento, desmantelaban a de Villalonga, cousa que Fenosa dixo que non era verdade. A Villalonga van a reducir, van a meter máis tecnoloxía, porque Villalonga a futuro suministrará esta parte e principalmente ao Grove, porque esta irá collendo máis cancha e suministrará toda a parte de San Senxo, boa parte de Porto Novo e toda esta parte de por aquí. Esta. Vale, polo tanto, Fenosa e a Consellería de Industria din que Villalonga vai seguir funcionando, pero a Alcalde de San Senxo di que non. E parece ser que vai haber movilizacións para que se desmantele Villalonga. Ante iso, claro, eu digo, bueno, e o Grove que pasa? Porque, claro, si estas dúas estacións se conectan entre sí e empezan a funcionar, primeiro se reparte entre dúas o que agora fai unha, e dúas, hai un problema aquí, conectas con esta e sigues dando electricidade, hai un problema aquí, conectas con esta e sigues dando electricidade, polo tanto, unha complementa a outra, pero a día de hoxe non se sabe o que vai pasar, porque este problema desta estación está sin resolver e parece que non se vai resolver por agora. Polo tanto, seguimos exactamente igual. Hai un problema en Villalonga e vamos a ter problema nos. De todos os xeitos, Fenosa se comprometeu e vai nos facer xa este primer trimestre a invertir 600.000 euros no Grove. Para que? Para que conectar estes tendidos, facer unhas líneas que queden conectadas entre sí, de tal xeito que facer un circuito que se hai un problema puntual nun sitio, se poda suministrar polo outro. De tal xeito que ese circuito sempre se poda ter electricidade, porque a día de hoxe hai un problema nun sitio e como non chega hasta aquí non podemos. Entonces eles nos explican que toda esta zona van a mellorala para que este conectada entre sí e poder darlle electricidade. E ademais, a día de hoxe, casi coa panadería de Douro, hai un que vai pola escola, por paredes, hai unha canalización subterránea do que eles chaman unha línea cero, unha línea morta, unha línea que ahora non usan, que é unha canalización subterránea que solamente utilizan en caso de que as outras líneas se averíen. Se avería unha línea destas, pois esta que vai subterránea entra en funcionamento e se comprometen agora a esta soterrala e levala máis ao centro do pueblo, de tal xeito
que esta línea cero sea un pouco unha alternativa por se hai problemas en outras líneas do Grove, de tal xeito que garanticemos un pouco máis o servicio de Fenosa. Pero, cal é o problema? O problema sigue sendo isto. Podemos mellorar as líneas, estes 600.000 euros van para mellorar as líneas no Grove, bien, vamos a intentar evitar microcortes, pero hai un problema en Villalonga e o Grove vai se integrar no segundo. Esta foi a explicación que nos dou. Oh, perdón. Esta é a explicación que nos dou Fenosa. E remato xa. Isto o metemos ahora ao final, por iso non temos planos, pero é que se nos quedaba pendiente. E é tráfico. Por que? Bueno, porque este goberno, somos moi conscientes de que o tráfico é un problema, estamos facendo estudios de tráfico, estamos pedindo a expertos en tráfico que nos fagan un diseño, o problema do aparcamiento no Grove é un problema importante, pero sí que vamos a tomar unha decisión que vai entrar en vigor a partir de febreiro, posiblemente despois de Carnavales, que é facer de sentido único a subida a Monte da Vila e baixada a Bouzas. Polo tanto, a partir de febreiro informaremos debidamente, vamos a facer un único sentido de subida e de baixada, excepto que é unha proposta que sea subida polas Bouzas e baixada a Monte da Vila. Aí o que estamos analizando é o problema dos camións e dos autobuses. Como saben, hai camións que por un sitio non poden subir e non poden baixar, e polo outro os autobuses. Polo tanto, idea única e único sentido, subida e baixada. E despois temos un compromiso que sabemos que ademais nos pode generar certa polémica, pero pouco a pouco vamos a ir traballando en ele. Queremos mellorar as calles do Grove para que sean máis peatonales e menos de tráfico. Polo tanto, Luis Seoane, outra calle que nos está generando moitísimos problemas, tamén a partir de febreiro, marzo, vamos a facela peatonal, solamente de circulación para os usuarios de garaxe. Dixo a mí que están preguntando onde está a panadería Besada e todo eso. Eso xa fixamos na nosa etapa anterior, sabemos que é un problema, sabemos que genera certas polémicas, pero a día de hoxe estamos tendo problemas de asfalto, problemas dos balcóns que se tiran cando pasa un camión, problemas de mal aparcamiento cando se vai a comprar o pan, cando se vai a facer, problemas de coches que queren entrar nos garaxes e que queren salir. Bueno, vamos a traballar para iso. Iso vai a significar posiblemente que polo corvo se faga tamén algún cambio de sentido. Por ahora non podemos anunciar porque non está pechado, pero estamos estudiando en ese sentido. E aí vamos a seguir traballando, porque tamén traballamos noutra gran idea, e outra gran idea é que queremos facer peatonal, e espero que sea en este mandato, o tramo da 14 que vai desde o cruce hasta a farmacia, a confluencia entre a 14 e Luis Seoane. Queremos, entendemos que iso ten que ser unha calle eminentemente comercial, e a nosa intención é que toda esa gran manzana, desde a calle Rúa Castelao hasta o Corvo, hasta a parte da cofradía, fagamos un gran centro comercial peatonal. Hai un problema de aparcamento? Sí. Estamos traballando para buscar aparcamentos alternativos? Sí. Pero bueno, tamén é certo que o 90% dos días no Corvo se pode aparcar perfectamente, e aparcar o coche no Corvo e desplazarse hasta a calle 14 non son máis de 4 minutos andando, ¿no? Entonces pensamos que iso se pode acometer. Son decisións difíciles, son decisións que se nos vai a criticar moito, pero que este goberno temos o convencimento de que son actuacións ou decisións que pouco a pouco poden ir mellorando o que é a fisonomía do Grove, a vida no Grove e sobre todo a actividade comercial. Por certo, moitísimos dos veciños de Luis Seoane nos están demandando e pedindo, así como fai uns anos eran contrarios, hoxe nos están pedindo e demandando que se faga peatonal esa calle. E desde logo, no anterior mandato noso xa tomamos esa decisión e vamos a seguir traballando en ele, porque ademais estamos facendo uns cambios na policía, que eso xa informaremos na próxima charla, de tal xeito que esperamos ter xa desde o mes de febreiro policía pola mañan, policía pola tarde, e a partir de maio, que vamos a incorporar un policía novo, a partir de maio esperamos incluso ter policía os fins de semana por ano. É unha cuestión que eu son o primeiro a reconocer que a policía está en precario e que temos que ir mellorando. Por tanto, vai haber dous policías de patrulla pola mañan, dous pola tarde, que non sempre hai, ou hasta ahora non había, e espero que os fins de semana pola noite tamén. A partir de aí, esta charla que xa se alarga como casi dúas horas, unha hora e media, rematamos e quedamos abertos ás preguntas dos presentes sobre estes temas
ou sobre calquer outro tema que seguramente hoxe non tocamos, pero que algúns dos presentes quería tocar, quería falar.